Escutar agora mesmo. Botando contas, segundo datos de Eurostat, nos últimos 6 anos, o que pagamos pola luz, o que vostedes pagan pola luz, medrou un 70%. Non é para que vivamos ás escuras, porque precisamos a luz, pero, dende logo, sí que hai que apostar dende xa polo aforro. Porque en xaneiro, ollo que chega outra suba. As compañías eléctricas terán que pagar un novo imposto. Xa imaginan o que dixeron, que o van levar ao recibo, ao que todos pagamos. Calculen aproximadamente un 6% máis. Así que o que hai que facer é aprender fórmulas para aforrar. Teño aquí, por certo, diante Miguel. Hola de novo, boas tardes. Hola, moi boas tardes. Miguel pertence á Unión de Consumidores de Galicia. Teño aquí diante un recibo da luz dunha compañeira. Son un matrimonio e unha filla. Ven de pagar 100 euros ao mes. O dato terrible é que hai 6 anos, tan só 6 anos, que non é tanto, pagaría 30. E en xaneiro, no mellor dos casos, 106. Si de aquí a aquel momento, de aquí a xaneiro, todavía non nos enfrontamos a unha nova suba que moi probablemente poida ser xa cuestión de días. Si a finales deste mes, na nova revisión das tarifas de último recurso, nos puderamos atopar que poda acontecer de novo. Vedes límite? A verdade é que nos consideramos que ese límite hai moito tempo que se ten sobrepasado. Estamos agora nunha situación na que realmente os prezos que se están a pagar pola electricidade realmente creemos que non corresponden en absoluto nin ao propio custo de produción, nin realmente a suma a ese custo de produción, dos custos de distribución e aos beneficios das empresas. E que facemos nós, os consumidores? Pois a verdade é que tal como están as cousas, no entanto, non se artellen fórmulas que non pretendan finalmente repercutir no peto dos consumidores. Acabas de apuntar perfectamente que desde o goberno se pretende que ese famoso déficit tarifario do que todos levamos moito tempo indo falar, pero que quizáis non temos de todo claro en que consiste, pois realmente intentar poñer unha forma de pagar unha factura que temos pendente por importe de máis de 24.000 millóns de euros. Unha factura que se foi xerando por unha suposta diferencia entre o que custa producir a electricidade e o que pagamos. Así falamos, Miguel, de como aforrar, que é realmente importante no recibo mensual, pero queríamos falar contigo, coa Unión de Consumidores, de algo que nos chamou a atención e que nos chamaron moitas persoas dicindo, supoño que moitos na casa xa ou dicir, sufriron ou viviron o cambio dos contadores. Os antigos contadores que todos tiñamos coa roda dando voltas, que nos quedábamos mirando para ela, agora xa non son eses contadores, hai uns novos digitais. O caso é que no cambio semella que hai problemas, porque o que nos dicían é que dende que puxeron o contador novo, a luz vaiseme máis. Sí, efectivamente, que os novos equipos contadores que terán que estar plenamente implantados no ano 2018 establecen ou incorporan, un sistema de control de potencia, é dicir, o famoso interruptor de control de potencia que temos normalmente na entrada no cadro de luz que temos na vivenda, xa ven incorporado neses dispositivos, de xeito que controlan realmente o consumo de potencia que se está facendo no fogar, e se sobrepasa o que temos contratado, pois prodúcese ese corte na suministración. A forma de reinicialo non é máis que baixar o propio interruptor de control de potencia da casa e volver a subilo. Pero o que nos están a dicir é que temos que contratar máis potencia. Imos facer algo, se te parece, Miguel, porque os que xa o teñen saben do que falamos, pero haberá quen aínda non lle poña cara os novos contadores. Son estes. Mira, es de Fenosa, te vamos a cortar 5 minutillos de luz para cambiarte el contador, ¿vale? Vale, gracias. A usted, hasta luego. Estes contadores son digitais, pero a pesar de ser digitais, pois non dispoñen da opción de telegestión. Estes contadores cambian en que teñen a opción de ser telegestionados. Tanto se poden teleleer, ler ou dar órdenes de tipo de cambios de contratación, o que antes se facía, pois, vir a cambiar o ICP a vivienda porque un cliente quería aumentar de potencia ou disminuir de potencia. Ese cambio de potencia se pode facer de forma telegestionada. Ou, por exemplo, un corte dun suministro, o cliente dá de baixo ao contrato, antes se viña aquí e se cortaba o suministro, agora se pode facer por telegestión. O propio se lle dá unha orden ao contador e o contador corta o servicio ao suministro. 84. 81, 84. Exacto. Cando se fai o cambio físico do contador, cunha PDA, basicamente unha PDA,
se toma nota de qué contador se levanta, qué contador se instala, con qué lectura se levanta o contador, con qué lectura se instala o contador novo. Pois este proceso ten que estar terminado en principio no 2018. O ritmo que levamos, pois en principio eu podo falar do ritmo que levamos na provincia de Coruña é bo. Xa levamos aproximadamente 200.000 contadores cambiados. Aquí é fácil porque son centralizacións novas, instalacións novas, que non hai problema para simplemente cambiar un contador por outro. Noutros sitios, que son centralizacións máis antiguas, pois resulta máis complicado, leva moito máis tempo. Cando chega o momento de cambialos, moitas veces ven o cliente dicindo que quere o seu contador en propiedade, pero non dispón del. Entón, para nós supón un problema o feito de estar cambiando unha centralización de contadores que queden un ou dous ou tres contadores que non sean de telexestión. Esta centralización non pode entrar no proceso de telexestión porque non está completa. Cando posiblemente ese cliente pudera haber permitido colocar o contador en alquiler e posteriormente colocalo en propiedade, que se pode facer en cualquier momento. Bueno, o usuario ven no propio display, no display de contador, aparecen as lecturas, dependendo se ten simple tarifa ou ten tarifa nocturna, lle van aparecendo as lecturas que ten a factura, que pode comparar a factura con lecturas de aquí do contador perfectamente igual que facía antes. Para as compañías, todos son vantaxes, é un invento boísimo, vai ser maravilloso para os consumidores. Dende o vosso lado, Unión de Consumidores de Galicia, os contadores que se controlan dende lugares que non sabemos onde están, son bons, son malos? A ver, en principio deberían ser aportar vantaxes ao consumidor se tuveramos en conta algo tan simple como que suporía unha disminución dos custos para a empresa. É dicir, estamos a falar de que a empresa distribuidora xa non ten por que destinar recursos á lectura dos propios contadores, xa que o propio sistema de telecómputo permitiría realizar todo ese tipo de xestións. Tamén ten a parte mala que os empregados que están traballando lendo os contadores xa non teñen traballo. E non solamente iso, senón, como falaba moi ben, se decía moi ben na reportaxe, outro tipo de xestións, como pode ser a solicitudes de aumento ou diminución de potencia que se poidan estar a dar. Pero, ademais, xurden outra serie de circunstancias, outra serie de situacións motivadas pola instalación destes equipos. A día de hoxe, é certo que estes sistemas van a permitir a posibilidade, como dicía, por exemplo, de aumentar potencia, de diminuíla, de proceder aos cortes da suministración, pero precisamente todo ese tipo de facilidades, todo ese tipo de vantaxes, moitas das veces acaban repercutindo en sentido negativo nos usuarios. É dicir, no xeito de que se poida prescindir das formalidades que a día de hoxe están presentes nos procedementos de corte de suministración, é dicir, que se ten que facer unha comunicación de forma fehaciente para que o usuario estea informado desa circunstancia. Agora alguén premendo un botón... Efectivamente, ou simplemente por unha circunstancia de erro ou un simple erro informático dos que, por desgracia, nos estamos a topar con máis frecuencia da debida, podería dar chegar a situacións dese tipo. Que che parece se saímos á rúa? Vamos ver o que opinan. Non ti máis eu, porque logo volver sería un lío, pero o que imos facer todas as tardes é sacar as cámaras, os micros á rúa e escoitar as súas preguntas. Así que, en canto vexan un equipo da Televisión de Galicia estes días, achéguense e pregunten as dúbidas sobre os contadores. Estas? Pois a miña pregunta é que quero que me den información se vale a pena cambiálos ou que veñan a tomar a lectura ou que non a veñan a dar. Eu quería preguntar se me podo negar a que cambien os contadores. Podémonos negar? Vamos a ver, podemos máis que negarnos realmente o que teríamos é a posibilidade de si, como comentaban na reportaxe, se estuvera en propiedade. Lembremos que ese prazo de implantación remata nese ano, pero non significa que teñamos que aceptalo nese momento. Estaremos obligados a que se produza o cambio dentro dese prazo. E podemos seguir alugando ou mercando? Sí, efectivamente, esa opción vamos a poder ter sempre. A situación se complica, efectivamente, cando temos un contador en propiedade e estamos a falar precisamente dun equipo que é noso e a substitución do mesmo debería producirse sempre con un consentimento previo e un aviso previo, non do xeito que se está realizando con unha simple chamada na que nos din que se vai a substituir. É dicir, teríamos a posibilidade de mercalo, tanto sexa nun primeiro momento como pode ser a posteriori. Que nos recomendas? A verdade é que temos que ter en conta que se está en propiedade, nós somos responsables do seu funcionamento e, polo tanto, tamén dos prexuicios que se poidan derivar do seu deficiente funcionamento. É dicir, se en algún momento deixa de funcionar correctamente, teríamos que soportar nosos custos de sustitución, de reparación e, no seu caso, incluso, do consumo ou dunha estimación de consumo para eses supostos. Vamos con outra pregunta.
A miña pregunta é sobre os novos contadores estes que vai haber, se vai ser mellor alquilalos ou compralos, que vai ser a mellor ventaxa. Bueno, ademais, tamén me gustaría saber se o cliente pode elixir o período de cobro, ou se vai ser cada mes, mensual ou trimestral, ou non sei, é simplemente eso. Mensual, bimensual, acabaronse os consumos estimados, aquilo de creo que gastaches... Estamos a piques. En principio, desde o goberno se anunciaba que rapidamente, de feito xa debería estar feito, volveríamos ao sistema de facturación baseada no consumo real. Pero eles, ademais, é máis sinxelo, un aparello que eles poden saber no intre exacto no que van medir canto consumimos. Efectivamente, no momento que a implantación dos sistemas de telecómputo estean plenamente implantados, non haberá ninguna dificultade. É unha cuestión que se vai a poder facer inmediatamente e en calquera momento. Non vai a precisar xa dese traballo, nin teríamos as dificultades engadidas de se estamos ou non na nosa casa, se se pode acceder, se non se pode acceder, etc. Si, nese sentido, será unha vantaxe e poderase cobrar sempre polo consumo real. O período, pois, en principio, que estableza a normativa vexente en cada momento, segundo o que diga a normativa de tarifas de último recurso, é dicir, as tarifas reguladas. Unha cousiña, vai ser máis caro o aluguer? Imos ter que pagar un poquinho máis? Sí, está sendo un poquinho máis caro. De feito, xa o está sendo para aqueles usuarios os que xa se lle cambiou. Pero, sin embargo, gustaríame facer, se me permites, unha pequena puntualización que é curioso. Acabamos de ver como realmente eses equipos permiten o propio control de potencia e vai a permitir, polo tanto, que se corte a suministración no caso de que a demanda que fagamos na casa sexa moi superior. Moitos usuarios están a pagar no seu recibo da electricidade o alugueiro dos equipos de medida. E moitas das veces o alugueiro deste equipo de medida non solamente refire ao contador, senón tamén a outros aparellos como pode ser o propio interruptor de control de potencia. Neses supostos, eu invito a todos os espectadores que sean nesa situación que presenten a reclamación correspondente, xa que se lle sustituíron os contadores, o contador xa está a facer ese traballo e estaríamos a pagar dúas veces por unha función que xa está realizando o novo contador. É que chega a factura, mirámola, normalmente enfadámonos, claro, é que esa é outra. Servicios, conceptos que evidentemente poden cobrarnos, e aí están, pero non é especialmente sinxelo. E hai algo que eu quería preguntarche, Miguel, antes falamos ti máis por teléfono e ti dicías, pregúntame pola tarifa nocturna ou pola sustituta da tarifa nocturna, porque é certo que non sabemos se sigue existindo, se non, se nos compensa, non, os consumidores, a xente que está agora mesmo na casa, como facemos para poder ir a esa tarifa? Como temos aquí a nosa amiga Porquiña, efectivamente, decía Choqui que porque realmente a tarifa de discriminación horaria, que ven a sustituir desde hai un tempo a antigua tarifa nocturna, é unha fórmula moi válida para aforrar no consumo de electricidade na casa. Pero, aínda que tradicionalmente estaba vinculada á calefacción eléctrica por sistemas de acumulación... Claro, antes collías a tarifa nocturna cando a calefacción era eléctrica e así aforrabas por a noite. Pero esta nova tarifa dispón dun horario moito máis amplo, xa que son 14 horas ao día na que se aplica a tarifa reducida e outras 10 horas na que a tarifa conleva un recargo. No embargante, se facemos un cómputo e un consumo medio do gasto que facemos en horario reducido e do gasto que facemos no horario con recargo, veremos que temos moitísimas posibilidades de aforrar. Por qué? Porque con un pequeno xesto que sexa intentar realizar non solamente o consumo, lóxicamente, nocturno. Estou pensando a lavadora, ou a baixelas. Hai moitos electrodomésticos que podemos agardar a partir das 10 da noite. Incluso pasalo ferro, é dicir, se o podemos facer antes das 12 da mañá no inverno ou da 1 da tarde no verán, vamos a poder aforrar e pagar a electricidade a un prezo moito máis reducido que o que vai a pagar calquer usuario que estea inscrito a tarifa ordinaria. Non é que remate as 8 da mañá ata as 12... Empezamos desde as 10 da noite hasta as 12 da mañán e no verán desde as 11 da mañán hasta a 1 da tarde. E como se fai? Pois tan simple como solicitar a nosa empresa distribuidora, solicitarlle o cambio á tarifa de discriminación horaria. Tarifa de discriminación horaria. Os novos equipos, como víamos nas reportaxes, tal vez dannos as dúas lecturas, a lectura que se está a realizar no horario que se chama horario valle e a lectura que se está a realizar no horario llano. É dicir, no horario no que o consumo é reducido, está bonificado, e o consumo no horario no que leva recargo. Eu chamo. Hola, que tal? Boas tardes, son Quique, quero pasar a tarifa... De discriminación horaria. Tarifa discriminada. E que van contestar?
enseguida, axiña, facémolo xa ou, bueno... Temos normativa. Ese é un dos grandes problemas que temos, Quique, nestas situacións. Falábamos dos problemas derivados dos contadores, pero non estamos a falar da parte negativa. Hai moitos usuarios que se ven agora nesa situación de que non poden disfrutar de facer un uso normal dos seus electrodomésticos, dos aparellos domésticos da súa vivenda, porque os contadores eléctricos afinan, vámoslo dicir así, afinan demasiado. No sentido de que se nos pasamos moi pouquiño no consumo de potencia, no gasto de potencia que estamos a realizar, prodúcese ese corte na suministración. Imaginemos que este a cociñar nun forno eléctrico, estaríamos a facer a comida ou pasando o ferro ou mesmo o programa do lavaveixelos ou da lavadora. Porque nos nas casas normalmente contratamos 15 kilovatios aproximadamente. Non, amperios. Amperios, perdón. Efectivamente, 15 amperios que se corresponde normalmente con 3,45 kilovatios. O seguinte tramo é moito maior. Pasaríamos a 4,4 e logo a 5,75. E o mellor tan só nos pasamos un pouquiño máis. Efectivamente, por iso destas organizacións de consumidores o que levamos propoñendo moito tempo e agora precisamente que eses novos equipos o van a permitir que se pague pola potencia realmente consumida. É dicir, a nós estamos a pagar a electricidade realmente consumida, factúrasenos por consumo e tamén por potencia. O que non ten sentido é que eu durante un período dun mes ou de 2 meses este a pagar ao mellor por 9 kilovatios durante que os preciso ao mellor no inverno, pero se no verán non necesito os 9 kilovatios porque non os estou a gastar, por que teño que pagalos tamén? Os equipos permiten dar información sobre o consumo sobre a potencia que consumimos, pois que se nos cobre por esa potencia que estamos realmente utilizando e non a que non precisamos. Miguel López, moitísimas grazas. Grazas a vos. Non teño aquí agora mesmo ninguna moeda para ir xa botando... Bueno, a ver se de aquí nos vindeiros programas a ver se damos enchido. Xa te está mirando con cariño, eh? Verdade. Xa está aí. Moitísimas grazas. Grazas a ti. Da Unión de Consumidores de Galicia, un placer telos cada semana aquí na Revista da Tarde porque aprenderemos